Imos entón pola segunda candidata, Carlos, que é a Galiña Piñeira. Carmen, por favor, ven a axudarme co tema das crestas e das galiñas e da Galiña Piñeira. Que tal, Carmen? Hola, que tal? Bien. Pois é moi sencillo. A ver. O tema das crestas é un tema xenético das razas igual que calquera outra cousa. Vale. Hai galiñas que teñen a cresta de chícharo, como a de Mos. A nosa piñeira ten a cresta de lingua, que se chama. Sí. Outras teñen a cresta simple, que é a típica dos tres picos. Pero non é mellor porque teña unha cresta enorme e rosa, Eso é non como ten a nada que decir ver. que son mellores por ser verdes ou amarillas. É unha característica da raza. Vale, ¿es también autóctona gallega, Piñeira? Sí, o que pasa é que estamos en proceso de recoñecemento. Ah, vale. Claro, O sea, estamos unha galiña traballando galega de toda a vida de toda a Galicia, vida, pero sí. aínda non ten o recoñecemento oficial como raza Como autóctona raza galega. autóctona, exacto. Moi ben. Vámola a coñecer un pouquiño Sí, primeiro, quiero así verlo. vela, Sí. e despois faz ya as preguntas Quiero que verlo queiras porque sacarme. se parece un poco a la de Mos, ¿no? Un poquillo. Non a viu ben. Non a viu ben antes no Pero eu resumo. explico, ya non hai problema. Vamos a Ti verlo. fíxate no cuello que teñen estas galiñas. Vale. Carlos, escolles as miñas galiñas piñeiras, vas quedar encantado coa súa enerxía e a súa beleza. Son moi poñedoras e con un gran instinto maternal, pero o máis importante é que axudarás a recuperar unha raza galega que estivo a piques de extinguirse. Es muy bonita. Bueno, es que las gallinas son muy bonitas todas. Dicen que eran dinosaurios antiguamente las gallinas. Eran como de Eso din, pero la bueno. familia de los dinosaurios. Pues me gusta, bueno, las preguntas típicas. ¿El huevo que es mediano, grande? A ver, a galiña piñeira é unha galiña semipesada. Vale. Eso ten as súas ventaxas tamén, non penses. E sobre todo para ti, que non o vas a enfocar ao consumo de carne, non? Que vaiche comer menos Bien. e vaiche poñer os mismos ovos ou máis. Esto temos lo que dicir ti tes galiñas campeoas de España. Ai, claro, sí. Ah, sí. Claro, porque mira, nós estamos en un proceso distinto que a galiña de Mos. Eles xa hai moitos anos que están recoñecidos como autóctonos, pero nós ainda estamos facendo ese traballo. Vale. Entón vamos a campeonatos. Ya. Entonces, pois, bueno, a miña Carmiña, pois, é campeona de España. O tema dos concursos das galiñas aínda está como un pouco de frikis. Cando é exactamente igual que un concurso de cas de vacas ou de cabalos. Pero é verdad que cando eu digo que baño as galiñas e que as seco co secador cando vou ao Campeonato de España ou á Feira Verde de Silleda, a xente flipa. Pero, sin embargo, un can bañalo e non pasa nada. Pois con isto todo que che está explicando aquí, Carmen, canto pensas que está de prezo esta galiña? A ver, pues mira, yo creo que pensando un poco que la de Mos es autóctona ya registrada como autóctona y como raza, esta yo creo que debería de ser un poquito más barata ese precio porque todavía no tiene la raza autóctona hecha, ¿no? Vale, bueno. Pero bueno, el precio lo pone Carmen, que es tú un puedas poner... razonamiento, Es un razonamiento, que a lo mejor me equivoco. A ver, ya no voy a decir 15, voy a hacer el ridículo, porque por mis zonas voy a hacer el ridículo, pero venga, yo creo que 25 euros. É que a cousa non vai por aí. Ah, ¿no va por ahí? No. O sea, pues espera, vamos a empezar de nuevo. Vale, no. O sello de autóctona é unha cousa que nós, os galegos, os da miña asociación, que somos os que nos dedicamos á protección da raza, a Galpi, pois é para a protección da raza. Claro. Vale. Para que a raza estea protexida pola administración, para que non se extinga, que Vale. ahora mismo está en perigo de extinción. Vale. Pero o precio non depende de que sea autóctono ou non. Ah, ¿no? Ti o precio telo que pensar porque compras unha galiña productiva Claro. que logo che vai a dar a ti un rendimiento tanto en ovos como en carne como en satisfacción personal de ter unha galiña galega tan bonitísima como a nosa. Estás lle dando moitísimas pistas, Carmen. Vale. Vou parar xa isto, vámolo descubrir, porque Carlos xa se está facendo unha idea de que quedou polo baixo. As galiñas piñeiras son un exemplo de resiliencia. Unha raza galega que foi recuperándose aos poucos e que destaca pola calidade dos ovos e a súa capacidade de adaptación. E se ven un pitiño de recría rinca nos 4 euros, unha galiña adulta pode chegar aos 40 euros. Así que, facendo números, os 80 polos, as 15 galiñas e os 6 galos de Carmen acadan un prezo final de 2.100 euros. A conta está ben botada, de verdad. Boteina con moito cariño porque No, eres ti, escucha, que es que me he dado cuenta que allí por la zona de Madrid y todo Castilla-La Mancha y todo eso están tirando los precios, ¿eh? O bono
nunca foi barato, Carlos. Es que me va a costar casi como 1 kilo de percebes. Bueno, pero non me compares o pilo de percebes con Míchelo e quedache sin eles. Sí, que sí, a ver, que Efectivamente, yo o que estoy de vale acuerdo. sempre, Yo comes creo un e vai vir outro. E a galiña... outra cousa importantísima, perdona. Sí. A galiña, as galiñas, digamos, de raza, tes galiña pa 6 anos, Sí, 6, E ti 8. dis que non comes, pero ti cando probes un caldo de galiña piñeira xa falaremos se comes ou non, Non a quere comer, No, Carmen. yo no, las bueno, mías, pero no, si no, lle a dan ver, o caldo, yo no me come, como mis muller. gallinas, pero las de Carmen me las como, É lo que non A quere ver. matala, pero se lle dan Claro, o eso. caldo come o O que che caldo dixo feito, eu. claro. E máis se lle dan o guiso de capón piñeiro tamén o Oh, come. que rico. É que ao final eles non queren matar, eles queren ter ali no plato y ya está todo. Muy bien, Claro, ¿cómo me conoces? sí, que sí, claro. Es mi familia, tío. Yo es que a los animales les quiero mucho. Por eso no como mi carne, no mato animales. Pero claro, esto es porque yo no soy ganadero. Yo lo que soy es que me gustan los animales, me gusta la naturaleza, pero no soy ganadero. É un caldo de galiña, xa che digo eu que o come. Na túa manda, que pode ser para él, inclues tamén unha pota de caldo de E galiña da cociño piñeira. yo se fai falta. Perfecto. E come ali na miña casa, máis na de miña nai, que vai flipar con Entón é capón moi piñeiro. barato, os 2.100 euros, incluído o caldo, é que moi barato. É barato. Sí, me ha impresionado, pero sí, que seguro que lo vale. Si la gente lo paga será porque vale. Pois vamos ver, ahora sí, o día que eu fun coñecer a galiña piñeira de Carmen. Vale. E ti, fíxate, pues son moi bonitas. Pois sí. Churra, churra, churra. Pero que gallo, Hola, Carmen. Hola, que tal? Que tal? Como estás? Moi ben. Mira, xa estou vendo por aquí... ¿Cuántas tienes, algo Carmen? que me gusta, Sí, sí. As Moitas. pitas, as Muchas, pitas. más de 30. Necesito pitiñas. Vale, Pois 90. vámonos a ver. A ver, eu a liña piñeira xa hai bastantes anos que a criaba, pero dunha maneira, pois a miña maneira, sin ningún tipo de coñecemento sobre a raza. Despois xurdiu que eu me presentei Mira, tú como yo, se lo echas al suelo, ¿no? A Yo igual. asociación que se ocupa da conservación da galiña piñeira. A partir de aí xa empecé a traballar a piñeira, aprendendo xenética, para, sobre todo, conservar a raza que non se extinga, seleccionando cada ano mellor, claro. Unha raza moi dura, adaptada á nosa zona geográfica, é capaz de buscarse a vida a ela perfectísimamente, ten unha postura bastante boa, ten unha carne super rica. A carne da galiña piñeira, para min, sí que é diferente. É unha carne moi magra. Como os animales están sueltos, non son animales engrasados. É unha carne moi roxa. Unha peituga de galiña piñeira non vale para facer filetes á plancha. Ten que ser cociñada tradicional. Na súa salsiña, dándolle o seu tempo, pero é... Agora mismo o que estamos intentando é volver a criar en pureza. De aí a importancia do recoñecemento como raza autóctona, porque as galiñas que non están protexidas e que non se cuidan e non se conservan, ao final acaban desaparecendo porque se cruzan con outras razas. Tes que ter cada pitiño, saber quenes son seus pais, quenes son os 4 avós. En eso consiste en seleccionar unha raza en ano por ano, ir seleccionando os mellores, hasta que xa consigues que todos sean vos. Remember those walls I built. Foi o motivo principal para presentarnos ás eleccións no seu momento. Intentar, por fin, que a galiña piñeira sea recoñecida como autóctona. Eu xa digo sempre, hasta que consiga recoñecer a galiña piñeira, non marcho. Excepto que me voten os socios, claro. O galo cando canta e día. As razas autóctonas de galiñas debemos de intentar tirar delas. Son as máis recomendables, son as que máis se van a buscar a vida para traballar a erva, comer esas miñocas, estar todo o día por fora. Teñen moitísimos menos problemas que outras galiñas de tipo industrial. Debemos de tirar por algo máis natural e máis de xenética autóctona. Porque son bonitas, porque lle van a poñer uns ovos moi ricos, porque vai ter unha carne moi sabrosa se el quere probar a carne de galiña piñeira, e porque aínda por riba comen pouco.